18 de agosto moi complicado nas estradas. As principais vías de entrada e saída de Galicia, a A6 e a A52, convértense nun inferno. As obras para mellorar o firme obrigan a desviar o tráfico pola nacional e as retencións son kilométricas. Agora sí, perdoen que non tiñamos esa imaxe para ofrecerllela. Saúdos, moi boas tardes. Hai atascos e estamos en plena tempada alta de turismo. Os máis prexudicados, con todo, son os transportistas. Eles están fartos, denuncian que chegan tarde ao seu destino. Cuando no hay esto, una ruta pues se acaba en 1 hora, exagerando, pero ahora te toma 2 hasta 3. E todo isto nun día cos termómetros disparados. A esta hora Galicia está en alerta vermella, a zona do Ribeiro alcanza os 42 graos. Este tempo está cambiando o calendario de traballo dos agricultores galegos. Viamos no Galicia Noticias os viticultores vendimando. No telexornal verémolo ensilado un mes antes do previsto. Moito seguro que están botando contas para o inicio do curso escolar. Cada familia galega vai ter que desembolsar de media uns 500 euros. Unha cifra que poderán aliviar coas axudas á compra de material escolar e co fondo de libros de texto. A terra volve tremer en Granada. E un novo terremoto, o segundo máis intenso do episodio sísmico destes días, sacudiu esta mañá a cidade andaluza provocando o peche de comercios, afectacións no transporte e o desaloxo preventivo da Alhambra. O Deportivo arrancou a Liga empatando co Elxe en Riazor, prácticamente 30.000 espectadores no estadio. O dianteiro gabonés Aubameyang marcou o tanto do Deportivo, que foi de máis a menos. O meta Leo Román mantivo a esperanza do triunfo, pero el foi superior na segunda parte e apañou un punto. Presentase unha das tardes de máis calor do verán. Boa parte do sur de Galicia está en aviso, pero destaca o risco vermello, que afecta os concellos que molla o Miño ao seu paso por Pontevedra e por Ourense. Zonas onde as temperaturas poden superar os 40 graos. No norte tamén vai calor, pero a situación é máis levadía. Pedrafita bota fume. O corte por obras de 60 kilómetros na autovía de conexión con Madrid, a A6, traslada a presión do tráfico directamente ao corazón da montaña lucense. Cos concellos ateigados de vehículos pesados, veciños e profesionais do transporte avisan de que a situación é insostible. Que vivimos moi mal, este ruído xa non podo vir pasear por aí que de maneira ninguna. Kilómetros de tráfico lento, paciencia ao límite. Non podemos dormir. A autovía A6 ao seu paso por Pedrafita converteuse de novo nunha rateira circulatoria que colapsa a zona urbana. Os lunes e os viernes é penoso, pero bueno, temos que convivir, ¿no? Ao mellor estive parada entre 30 minutos, unha hora, por así decirlo. Para os veciños, o día a día volveuse unha actividade de alto risco. Cruzar a rúa é hoxe un desafío, especialmente para as persoas maiores. Ten que ven por aquí para cruzar dun lado a outro da calle, pois está complicado. Unha tensión que sofren directamente os que traballan sobre o asfalto. Os repartidores profesionais ven como as súas axendas saltan polos aires. Cuando no hay esto, una ruta pues se acaba en 1 hora, exagerando, pero ahora te toma 2 hasta 3. Porque non hai onde aparcar. E malia todo o bloqueo ten unha cara B. Nas gasolineiras e nos bares están contentos. A desesperación da sede e o aburrimento fame, así que as caixas rexistradoras flúen. Bueno, porque non teñen onde aparcar e veñen aquí tomar os cafés, porque como non hai onde aparcar, pois xa... Pero os problemas non se limitan a Pedrafita. As retencións esténdense tamén a Becerrea ou Baralla, complicando a situación na comarca. Estos días estuvo cortada 4 salidas e quizás non era necesario ter cortada 4 saídas tampouco. É dicir, por iso digo que hai que ter comunicación, colaboración ca xente que está na zona e entre todos buscamos a mellor maneira de facer as cousas. E a realidade destas vilas este verán, onde as obras alteran de novo día a día, sen que ninguén poida prever exactamente cando volverá a normalidade. É o que hai, teremos que acostumbrarnos.
Noutra das grandes conexións de Galicia coa meseta, a A52, tamén houbo retencións kilométricas á altura de Toén. De novo, as culpables son as obras de mellora do firme. Por iso, houbo momentos en que os coches estiveron prácticamente parados. Máis complicacións na rede viaria de Galicia. Estas retencións que nos amosa a Cámara da Dirección Xeral de Tráfico producíronse en Tui, na A55, que comunica Vigo con Portugal. Neste caso provocounas un accidente entre un coche e un camión formigoneira. É o segundo sinistro nesta vía ao seu paso por Tui en menos de 24 horas, xa que onte emborcou un furgón. E un último punto máis que queremos que teñan na súa mente. Moita precaución ao circular pola AP9, un accidente á altura de Vilaboa está a causar retencións importantes. Estas son imaxes en directo da cámara da DXT. Hai 2 vehículos implicados no sinistro. O tráfico cortou un dos carrís e os operarios están traballando na zona para poder retiralos. O accidente produciuse na calzada en sentido a Santiago. Como ven, a esta hora, ás 2:36 da tarde, a circulación é lenta por mor dese único carril habilitado nese punto, en Vilaboa. En breve podemos ver traballar as perforadoras nalgúns concellos buscando novos manantiais. É a idea que teñen no concello coruñés de Val do Dubra, moi preocupados polo nivel do río Tambre. Alejandro. Si, Marta, preocupa e moito este río Tambre, como podedes comprobar, porque vai moi baixo e iso dificulta a captación de auga dos concellos ao que abastece. Un deles, como ti ben indicabas, o concello de Val do Dubra, ali xa están en contacto con diferentes empresas para realizar diferentes pozos e mesmo esta mañá puidemos ver tamén a Protección Civil abastecer de auga a algúns dos seus veciños. Lembremos que aquí en Galicia agora mesmo hai 34 concellos en alerta por seca, outros 59 en fase de prealerta, por iso pídese un uso responsable da auga á poboación. A sobrepoboación estival de concellos costeiros como apoio é un dos factores detrás da situación de alerta por seca que levou a decretar a prohibición de baldeos e regos, así como o enchido de piscinas. Arredor do 80% do municipio pontevedrés abastécese grazas ao río Lérez, pero as zonas máis altas están a sofrir cortes nocturnos na traída. O alcalde chama a non malgastar ningunha pinga. Creo que nos tempos que van a vir é importante que teñamos unha mentalidade de facer un uso responsable da auga a todos, as administracións, empezando por nós mesmos. Poio traballa ademais na construción dun depósito co que agarda solucionar este problema a longo prazo. E a nos vai a dar 2 solucións, unha para poder garantizar durante todo o ano, sobre todo nas partes máis altas, o que é o abastecemento da auga, e por outro lado o problema que temos no marisqueo, é dicir, no inverno, cando chove, toda esa auga vai ás rías e complica o que é o cultivo tanto da meixa, do berberecho. Logo estamos con ese depósito solucionando 2 problemas, o que é o problema de abastecemento e ao mesmo tempo dando solución ao marisqueo. Mentres tanto, en Val do Dubra o panorama é semellante pese a que as medidas xa se tomaron hai varias semanas. Desde finais de xullo pois vimos establecendo restriccións debido a que pois tanto os manantiais que aportan auga municipal aos nosos depósitos como o propio río tamén no que captamos, pois digamos que teñen uns niveis moi baixos. Nas zonas máis afectadas do municipio, camións cisternas repartían auga esta mañá. Están nos surtindo, pero agora están nos dicindo que xa queda pouca no río para poder traer, que ese é o problema máis grande. É que leva moito tempo sin chover. Entonces aquí chove moito, pero se para de chover en pouco tempo, temos moita seca, leva moito tempo e as fontes agótanse totalmente. A previsión fala de tempo seco en Val do Dubra polo menos outra semana máis. En Punxín, Ourense, nin esa opción lles vale. Os pozos subterráneos baixaron a niveis mínimos e teñen que tirar de camións cisternas para abastecérense. Villas das que non sae auga, e así levan días os veciños de moitas vilas, sobre todo na provincia de Ourense. Os de Vilamoure, en Punxín, piden que polo menos os avisen con certa antelación e na medida do posible de cando vai haber un corte de suministración de auga. No, pero vamos a ver, ao estar cortada e ao tal, pois traerías, non sabes? E despois iso tupe os grifos, estropeaches a lavadora, ou que sea, non sabes? Que iso
tiñan que avisar, o Ayuntamento debía avisar antes de que sucedera. Da agua é de sempre. Se a estubería non vale, o que teñen que facer é tratar de cambiar. Porque nós pagamos. E pagamos de moito nabo. Punxín e outros concellos da zona reciben auga do Miño, pero o río vai baixo e as máquinas que bombean a auga non resolven o problema. A solución, como pasa cando hai máis consumo de auga no verán, son os camións cisterna. Se o problema é o depósito que non enche, que faga o que fai todo o mundo, que traen uns camións cisterna e que o enchan. Entonces, ao final, deixarnos un reguiño de agua que non tira do calentador, chamoume unha señora que se ten que deixar en agua fría, dixen, muller, ven á miña casa, que teño bomba, teño puzo, e duchaste, porque non hai presión. E eso, seguido. E pois, de vez en cuando, falta agua completamente, hasta que enchen o depósito, hasta que alguén se queixe. Pois tuven que ir a servicios públicos, por exemplo, ás termas das Caldas de Partovia a ducharme, porque non tiña agua. Así que con eso é suficiente. O que queremos saber os veciños é cal é o problema por os cortes de agua. Os usuarios e traballadores dunha residencia desta zona ou a residencia de maiores tamén padecen os problemas de subministración. Ter pozo propio, como é o caso deste veciño, é a única garantía para ter auga nesta vila. Non ter auga na villa é, sen dúbida, un problema para o noso día a día, pero tamén nos sofren en moito os nosos agricultores. Prados sen herba, reducción de colleitas e os forraxes a prezos desorbitados. Son só algunhas das consecuencias desta seca. Esta seca que afecta este verán a Galicia e a toda Europa e que fai que moitas zonas da nosa comunidade estean xa coa recollida do millo. Manuel, un mes antes do habitual. Sí, certamente é unha imaxe inaudita, a da ensilado do millo a golpe de 18 de agosto, pero non é nin de lonxe a máis tempraneira. En Chantada ou Taboada xa comenzaron coas labores da ensila o 10 de agosto. É unha das consecuencias da seca que está a afectar tan duramente o millo forraxeiro e o resto dos cultivos que se utilizan para alimentar o gando en Galicia. Este millo de cedo foi sementado en abril e a idea era collelo a principios de setembro, pero hoxe xa comezaron a ensilalo antes de que seque máis. Que tuvemos que adelantar a cosecha porque secouse, estáse secando prácticamente de todo, e estáse secando a planta e despois o millo xa non ensila, moita fibra e non ensila. Chegar a ensilar con millo totalmente seco a fecha 18 de agosto, como estamos hoxe, eu, desde logo, xa teño uns anos e non o recordo na vida. Non son os únicos. En Chantada e Taboada, a cooperativa Aira xa comezou a ensilar o pasado 10 de agosto e na cooperativa O Rodo de Rodeiro van comezar mañá. Estas comarcas do interior son as máis afectadas, pero a seca estáse a notar en prácticamente toda Galicia. A previsión é que a colleita se adiante case un mes e sexa menor tanto en cantidade como en calidade. A única excepción é a Mariña Luguesa, onde agardan unha colleita similar ao do ano anterior. Choveu moito no inverno, sí, pero despois parou de chover e non volveu a chover máis. Entonces, o problema é que xa a última erva foi mal, e o problema é que o millo que se botou un pouco tarde, pois está, pero francamente mal. E canta menos produción propia, máis forraxes hai que comprar de fora. Os gandeiros temen un encarecemento dos prezos, xa que esta seca está a afectar a toda Europa, ao tempo que os prezos que cobran polo leite ou a carne están a baixar. Porque os costes de produción, de feito, aumentaron, porque ao haber moito menos forraxe, hai que botar mao, pois, a dar máis pienso ou comprar outro tipo de forraxes, e a sequía vai tamén pois, facer que os costes aumenten de forma moi importante na produción do leite. E da carne tamén, Moitos miran agora ao ceo agardando por unhas chuvias que axuden a recuperar, aínda que sexa un pouco, as forraxes que quedan. Pero por moito que miremos, as chuvias de momento non asoman. Na Confederación Hidrográfica Miño-Sil hai 50 concellos que xa aplican restricións. Na zona esperan con esperanza esas chuvias. Este fin de semana, bueno, pues vendrán unas lluvias que no son muy intensas, pero bueno, que ayudarán por lo menos a atenuar un poco la situación y ahora a esperar que el mes de septiembre, que suele ser más pluvioso que los meses de julio y agosto, pues empiecen con unas precipitaciones que permitan ir revirtiendo la situación poco a poco.
Son agora mesmo as 8:30 da mañá aquí na cidade de Ourense e os termómetros, dependendo do barrio, varían entre os 18 e 21 graus de temperatura. Pasan das 2 da tarde, temos outro día bafante aquí en Ourense, sombran as mangas longas na vestimenta nun día de torreira, de bochorno total. Agora mesmo a sombra na cidade das Burgas, os termómetros marcan entre os 31 e os 33 graus, pero o sol, como estamos neste momento, poden chegar aos 38. E incluso subirán ata os 42 graus ao longo da tarde. Agárdase que contra as 5 precisamente cheguemos esa temperatura extrema. Agora mesmo na provincia os 36 graus xa están en Entrimo, Laza ou Verín. Alberto situouse diante do termómetro ás 8 en punto da mañá e este mediodía para ver esta diferencia de temperaturas. En concellos como o Carballiño e outros 11 do noroeste da provincia de Ourense, na zona do Ribeiro, hai aviso vermello por calor. A calor ten outras cifras, os cartos de máis no consumo de enerxía. No verán, a demanda de aire acondicionado dispárase. Hai particulares e empresas que poden limitar o seu uso, pero outros prácticamente non poden prescindir. A calor sae cara. No verán, o aire acondicionado dispara o consumo eléctrico, aínda que non todos os fogares, por suposto, poidan pagalo. Esta empresa de Vigo xa dá 2 meses de prazo para unha instalación. Pois a verdade é que é unha locura, porque últimamente estamos completamente desbordados coas demandas de aire acondicionado en concreto. O sea, fai anos empezamos facendo unha instalación de vez en cando. Hoxe en día temos 2 equipos completos instalando todos os días prácticamente aire acondicionado. Estamos intentando buscar outro equipo máis. As eléctricas calculan que o aire acondicionado se leva entre 25 e 40 euros máis ao mes. En días como hoxe consómese máis enerxía, ata o dobre da media, e en horas máis caras, porque co solpor baixa a produción solar, pero millóns de fogares e negocios seguen acalorados. Aquí está apagado y aquí se enciende. En verano, desde primera hora, como digo, yo abro la puerta que entro a las 9:15 de la mañana, hasta las 10 que se abra de cara al público, yo ya tengo que poner el aire acondicionado. Luego en invierno, para nada, es decir, se baja y se reduce el consumo de poner el aire acondicionado bastante. Para non gastar demasiado hai que ter calma co botón. Baixar 2 ou 3 graus a temperatura pode ser dabondo. Con que poñas o aire acondicionado a 27, 28, xa vas a notar esa diferencia, vale? Que dices tú 27, 28 é unha locura, pero esa diferencia térmica, se tú pos a 21, lógicamente vai estar traballando a tope e vais a consumir moito máis. O bo de tanto sol é que trae enerxía limpa e barata. Segundo Rede Eléctrica, hoxe o 55% da produción eléctrica en España procede da fotovoltaica. Bueno, pois con estas temperaturas e o coste de enerxía, o prezo da luz tampouco nos dá un respiro. O recibo vai camiño de superar os 100 euros por primeira vez en 4 anos. Para facer eses cálculos tense en conta un consumidor cunha potencia contratada de 4,4 kW e un consumo de 366 kW. Precisamente o recibo da luz é un dos motivos polos que os galegos máis reclamacións presentamos. Nos primeiros 6 meses deste ano foron case 10.000 as reclamacións que levamos ante o Instituto Galego de Consumo. Á cabeza das nosas queixas están as telecomunicacións, é dicir, telefonía e a internet fundamentalmente. En segundo lugar, a enerxía, a luz, por exemplo, ou o gas tamén. E o sector do automóvil tamén acumula moitas queixas e está á cabeza en sancións. Os servizos e as facturas de telefonía, internet ou electricidade seguen a ser o principal quebracabezas dos consumidores galegos. Reclamos as facturas de luz, as facturas de calquer tipo de suministro, porque cada vez están máis caros e máis abusivos e eso non explican moito a que se referen certas cousas. Sobre todo as enerxéticas, a veces sí que se pasan un pouco. As facturas non están moi ben explicadas, a veces pon extra por, pero non está como moi especificado cal é o extra como tal. Estes dous sectores acaparan a maioría das 10.000 reclamacións que atendeu o Instituto Galego de Consumo na primeira metade do ano. Pero ollo, porque as queixas contra os bancos disparáronse un 43% en cuestións como os créditos ao consumo ou as comisións.
cando nos cobran comisións por facer un uso da caixa ou cando nos cobran pois algún tipo de servicio adicional que nos non contratamos neses ámbitos bancarios, como non, logo temos a parte das cláusulas deses contratos que facemos co banco, xa poden ser hipotecas ou calquer outro tipo de servicios financieros que ten cláusulas que non nos parecen claras e tamén dan lugar a unha reclamación no ámbito do consumo. As sancións tamén aumentaron e o sector máis castigado foi o do automóbil, con multas que roldan os 5 millóns de euros. O principal neste caso é a publicidade enganosa. Esas publicidades que nos reclaman un coche pois por X cartos e que cando vamos ali nunca son X cartos porque en moitos casos vai aparellado unha financiación e se non colles esa financiación non leva a posibilidade deses cartos. Así que moito cuidado coa publicidade enganosa, a letra pequena ou as cláusulas opacas. E se hai abuso, o consello é reclamar e consultar os dereitos como consumidor no teléfono gratuito 923 11 23. Foi día de partido na Coruña e o de onte non calquera, o da volta á primeira división 8 anos despois. Así que ateigados estaban os exteriores do estadio malia que cadrou el luns este encontro. E hoxe a Coruña bota contas dese impacto económico que ten na cidade a volta do Dépor á primeira división. Non hai datos oficiais, pero os cálculos apuntan a que se poderían superar os 4 millóns de euros nesta tempada. A volta á Liga de Primeira chega coa Coruña en plena tempada de agosto. Nos non vimos a primeira división a participar, nos vimos a primeira división a gañar cousas, non? E, bueno, e unha delas intentar recuperar o máis pronto que se poida o lugar que lle corresponde a esta cidade. O primeiro impacto económico vendo o propio club que vai triplicar os ingresos por dereitos televisivos, publicidade e abonos. Participar na Liga de Primeira é a mellor campaña de publicidade para a cidade. Nos vamos a ir dando cuenta a medida que va avanzando el año de lo importante que es que esté el Dépor en primera división, ¿no? Evidentemente a nosotros justo nos coincide desde el punto de vista de los hoteles con la temporada en la cual baja un poquito todo, por lo tanto nos viene a ayudar mucho. Hotéis, comercio, hostalería e tamén o sector do transporte e servizos. Estamos falando dun fluxo de persoas de casi 30.000 cando se enche o estadio e por tanto lóxicamente cambiamos turnos para reforzar eses momentos tanto de entrada como de saída do propio partido de fútbol. Un reforzo de persoal que vai ter un impacto directo na contratación en determinados sectores. Se xa tes unha previsión de que vas poder traballar todo o ano, pois lóxicamente ninguna empresa, ningún traballador quere unha situación inestable, todo o contrario. No se producirá esa disminución de trabajo, ¿no? Esa bajada ha ayudado seguramente también va a ayudar a este mantenimiento sin ninguna duda el que el Dépor esté en primera y yo creo que es uno de las posibilidades de desestacionalización. Os primeiros cálculos cifran o impacto económico por riba dos 4 millóns de euros na cidade. É unha das rúas imprescindibles nas guías turísticas de Lisboa, a Pink Street, a Rúa Rosa. Enchese de ambiente, sobre todo o serán, e é unha parada obrigatoria para os visitantes que queren sacar unha foto como esta. Pois agora é Vigo, a que quere ter a súa propia Rúa Rosa. O Concello lanzou a proposta para encher de cores un dos recunchos máis coñecidos do centro da cidade olívica, un lugar, Carlos, agora mesmo gris, en varios sentidos da palabra. Sí, Marta, esta é a Rúa López de Neira, seguramente unha das máis singulares do centro de Vigo, un lugar moi recoñecible para viguesas e vigueses e tamén para visitantes, pero é verdade que este espazo mantén certo aire sombrío, certo aspecto de abandono. E para remedialo, o Concello decidiu imitar unha idea que xa se aplica, por exemplo, en cidades como Lisboa, e encher todo este espazo, toda esta rúa, de cores. Ainda non hai un proxecto concreto, pero si está decidido que se vai retirar este empedrado e cando se renove ese pavimento, a idea é que onde agora vemos gris, vexamos, por exemplo, cor rosa. Tamén se podería actuar nas fachadas ou mesmo na ponte. O obxectivo final do Concello é converter este lugar moi céntrico, aquí a 100 metros está a Rúa do Príncipe, nun novo símbolo alegre do centro da cidade de Vigo.
Todo o material e o mobiliario que se utiliza nos centros educativos de Galicia almacénase nun centro loxístico situado no concello pontevedrés da Estrada. Son 6.400 metros cadrados en que conviven pezas novas con algunha que outra reliquia. Hoxe entramos. Todo o equipamento que se necesita para a operatividade dun centro escolar está aquí, no interior desta nave situada no polígono de Toedo, na Estrada. As caixas cheas de mobiliario e todo tipo de trebellos amoréanse unhas por riba de outras nos estantes. Son máis de 6.000 metros cadrados de almacenamento. Suministra aos máis de 1.000 centros educativos que temos espallados pola xeografía galega diferentes materiales que se usan no día a día pois de calquer instituto ou de calquer colexio. Aquí en Seral están os ítems de mobiliario básicos, os ítems que podemos ir almacenando para suministrar cando un centro nos pide, pois necesito tantas mesas, tantas sillas, pois un despacho de orientación, unha mesa para o director, estanterías, percheiros. A verdade é que isto posibilita pois unha xestión máis eficaz, máis eficiente, racionalizar e facer grandes compras que despois se distribuye nos centros educativos e ganar en eficacia da perspectiva económica e tamén de prestar un bo servicio aos diferentes colexios que temos por Galicia. Só o ano pasado deste centro loxístico saíron cara os colexios ao redor de 60.000 pezas. O almacenamento este agosto están mínimos porque acaban de someterse a unha reforma integral de cubertas e fachadas. E metendo algo moi importante, sistemas de seguridade contra incendios que, tendo en conta o material que hai aquí, pois é tremendamente necesario facelo, non? Esta reforma deixou ao descuberto as reliquias que atesora este almacén que ten máis de 30 anos de historia, porque cando o mobiliario máis moderno e funcional conviven cadeiras, pupitres e toda unha chea de pezas xa obsoletas dignas dun museo. Por exemplo, o retrato do rei, quedan mesas de mecanografía, máquinas de escribir, colección de vídeos de bioloxía, xeoloxía, computadores, suís, antigos. Ve algunha cousa máis por aí. Ese é o material que atopan os alumnos nas escolas. O outro é o que teñen que levar da casa. Iso é sempre por estas datas unha dor de cabeza importante para as familias porque a volta ao cole é cada vez máis cara. Este ano, cada familia galega vai ter que desembolsar alrededor de 500 euros por alumno. Sheila, 500 por cada alumno. Estoxo, caderno, son algunhas das cousas que non poden faltar na mochila a hora de voltar ao colexio. Mochila que precisamente é onde se nota máis esa subida dos prezos. Con todo, a maior parte do gasto das familias vai dirixida aos libros de texto. Por iso, moitas deciden reutilizar os libros de irmás maiores ou de outros familiares. Aínda así, ano tras ano, hai material que hai que actualizar, ben sexa por moda ou por necesidade, porque como ven, nas librarías hai onde escoller. No tema de libros de texto, teñen axudas as familias, sabes? A Xunta de Galicia subvencionalles con cheque para libros e cheque para material tamén, bastante diñeiro. É dicir, a aportación da familia pode ser un porcentaje, pero subvencionan bastante. Tamén nos quioscos hoxe hai unha publicación que se está vendendo o dobre do habitual na Coruña. É a revista na que a presidenta de Inditex revela a súa parte máis persoal. Laura. Si, estamos a falar dunha publicación que podemos atopar, por exemplo, nos salóns de peiteado. Aquí neste punto onde nos atopamos xa teñen varias reservadas, polo que este podería ser o tema de conversa dos vindeiros días, tendo en conta as poucas entrevistas que concede Marta Ortega. Malia aparecer en público en diferentes ocasións, Marta Ortega segue sendo reservada nas cuestións persoais, por iso a entrevista xerou unha grande expectación. Volve a incidir nun aspecto que defende con firmeza dende que asumiu a presidencia de Inditex, a relación inseparable da compañía con Galicia. Non creo que a empresa fose o que é se marchamos da Coruña. É o que di na conversa con Vogue, algo no que xa incidía na última xunta de Inditex. Que esa es unha de las grandes responsabilidades que tenemos quienes formamos parte de esta compañía. Avanzar sin perder el centro. Mirar hacia adelante sin olvidar desde dónde venimos. Llegar cada vez más lejos sin dejar de estar cerca. E outra das chaves, di Marta Ortega, é que dende dentro en Inditex considéranse unha gran familia que non teñen moitos cargos e pensa que aí radica a maxia. Iso malia ser unha empresa enorme que manexa cifras astronómicas. A los actuales más de 170.000 millones de euros
de valoración en bolsa. Sobre o seu pai, Amancio Ortega, a maior fortuna de España, di que é un orgullo para ela. Non pretendo ser como meu pai, porque ninguén o será xamais. Sinto que estou nun gran momento vital. Fago un traballo co que desfruto cada día e comparto xornada con profesionais incribles. E insiste, non queren ser unha marca de luxo. Na entrevista, fotos da prestixiosa Annie Leibovitz, unha das fotógrafas que expuxo o seu traballo nas instalacións da Fundación Marta Ortega no Peirao de Batería da Coruña. A mostra estivo aberta ata o pasado maio. Cambiamos de rexistro totalmente, situámonos na información nacional. En Ceuta, centos de inmigrantes ilegais empezan a establecer asentamentos chabolistas. O Goberno prevé ampliar as prazas temporais de acollida, mentres o PP pide que se axilicen os retornos a Marrocos. Son milleiros os inmigrantes que seguen vagando polas rúas de Ceuta dende a entrada masiva dende Marrocos de máis de 70.000 ilegais a finais do pasado mes de xullo. A situación é crítica tanto pola crise humanitaria e a emerxencia de saúde pública que supón a súa presenza como pola sensación de inseguridade que espertan entre os veciños. Máis dun 100 deles iniciaron unha folga de fame na praia do Trampolín para solicitar asilo en España. Alí, nese areal, construen cabanas con polas de árbores e refugallos. Is not good. Here is good. I want, inshallah, to living in Spain, inshallah, for future, for a good future. Algúns dos que malviven neste incipiente poboado chabolista din que en Marrocos non están ben e que aquí buscan un futuro mellor. Et maintenant, la loi de l'Espagne pas accepter les Marocains. On va aller à Espagne pour travailler bien. Confían en atopar traballo e en poder regularizar a súa situación. O Goberno ten pensado ampliar as prazas temporais de acollida de inmigrantes. De momento anunciou 1.500, pero podría chegar hasta as 4.000. Van a ser más, pero inicialmente, de manera inmediata, la estimación es efectivamente 1.500 nuevas plazas. Lo importante es ir acompañando e indudablemente seguir en esa búsqueda e en esa adecuación de espacios, ¿no? Xa comezou a montaxe do primeiro destes centros provisionais. Dende o pasado 30 de xullo, a Policía Nacional identificou a chegada de preto de 2.200 menores en Ceuta. Antes desta última entrada masiva, os datos xa reflectían un incremento do 191% das chegadas de irregulares á cidade autónoma. Feijóo lamenta que o Executivo de Sánchez non este á altura desta crise migratoria. De un gobierno, en mi opinión, ausente, inerte e indiferente a los intereses, a la seguridad, a la integridad y a la soberanía de los españoles. O deputado do PSOE ceutí que pedira a dimisión do delegado do Goberno socialista enviou unha carta a Pedro Sánchez para pedirlle que diga a verdade e devolva a normalidade á cidade autónoma. O xuíz do caso Leire Díez ordenalle a AUCO que volva a clonar o móvil de Juan Manuel Serrano, exxefe de gabinete de Pedro Sánchez no PSOE. A defensa do tamén expresidente de Correos, citado xa a declarar na Audiencia Nacional, impugnara o anterior clonado do dispositivo. Serrano está imputado na causa que investiga unha suposta trama para interferir en procedementos xudiciais e policiais que lle afectan ao Goberno e ao PSOE. Así tremeu a terra hoxe en Granada, así se escoitou un novo tremor de magnitude 4,7 que ocorría esta mañá ás 10:30. 3 persoas están feridas e en moitos edificios producíronse gretas e desprendementos. De magnitude 4,7, o epicentro localizouse en Gójar, moi próximo ao lugar que na madrugada do sábado foi escenario de outro tremor. Desta volta sentiuse con máis forza na zona sur da capital granadina e na súa área metropolitana. Ocorreu ás 10:30 e durou 10 segundos, provocando nervios e desconcerto entre a poboación preocupada por esta intensa actividade sísmica. A xente saíu das súas casas e lugares de traballo á rúa. Nosotros como la otra noche, pero peor porque estábamos despiertos, entonces el zumbido y el movimiento ha sido más, digamos, lo hemos sentido más, y la habitación es todo destrozada. Andando por la calle y se me ha caído, de hecho, parte de una fachada pues a 2 metros. Con bastante miedo, la verdad, porque trabajando es una impotencia enorme la que da cuando ves que todo se cae y no puedes hacer nada. Nas rúas, os granadinos podían comprobar os danos provocados por este tremor, desprendementos nas fachadas, caída de cornixas e roturas de cristais.
Os bombeiros tiveron que acordoar algunhas rúas e a Garda Civil desaloxou varios centros comerciais, hotéis e oficinas da cidade. Os danos foron maiores nos edificios que xa estaban afectados polo anterior sismo do pasado sábado. Emerxencias informou de 4 feridos leves e tivo que atender algunhas persoas con crisis de ansiedade. Protección Civil está a recomendar manter a calma e tamén camiñar apartado de fachadas, cornixas e outros elementos que poidan caer. Ante este escenario, a Xunta de Andalucía mantén activa a fase de preemerxencia do Plan de Risco Sísmico na provincia de Granada. E tamén en Andalucía, estas foron as consecuencias dun voraz incendio que obrigou a desaloxar máis de 200 veciños dun edificio. O lume comezou no garaxe, nunha moto en concreto. Despois propagouse ao resto de vehículos. Os servizos sanitarios atenderon 3 persoas. Foi na localidade sevillana de Tomares. En Huesca, o incendio de Riglos activo dende o pasado 10 de agosto evoluciona favorablemente, non obstante, os equipos de extinción temen as condicións adversas de hoxe coas temperaturas a máis de 35 graus e cos fortes refachos de vento. 1000 veciños permanecen desaloxados da zona, aínda que algúns deles poderían regresar ás súas casas se a situación continúa estable. Os incendios tamén seguen azoutando con forza o norte de Portugal. Hai varios focos descontrolados nestes momentos, Brais, e 12 feridos. Sí, agora mesmo hai 5 focos importantes activos, todos eles no norte portugués, pero hai tamén graves riscos de reacendemento en incendios que se consideraban ata agora dominados. Os máis grandes, con varias frontes activas, son os de Arouca, preto de Aveiro, e o de Torre de Moncorvo, en Braganza, que avanzan con varias frontes e que concentran os esforzos de centos de bombeiros. Porén, outro dos maiores, en Ponte de Lima, está case xa dominado. A última hora de onte, estes 3 lumes obrigaron a confinar varias aldeas e deixaban un balance de 10 bombeiros e 2 civis feridos, varios deles de gravidade. Xa esta mañá o primeiro ministro Luis Montenegro alabou a resposta aos lumes, pero tamén avisou de que hai por diante semanas de enorme complexidade porque continúan as temperaturas elevadas e a humidade inferior ao 30%. A seca está deixando ao descuberto parte da historia de Roma. O baixo nivel do río Tíber permite ver estes días os restos dunha antiga ponte romana que normalmente está baixo a auga. Javier. Sí, entre as pedras que agora volven quedar a vista están os restos desta ponte, unha estrutura que se remonta ao tempo do emperador Nerón, segundo apuntan os expertos do Ministerio de Cultura de Italia. O nivel excepcionalmente baixo do Tíber está permitindo contemplar estes vestixios que están moi preto do Castel Sant'Angelo, nunha zona na que habitualmente permanecen mergullados. Compre destacar que a situación hidrolóxica da rexión onde está Roma, a pesar das baixas precipitacións, non está considerada aínda como situación de seca extrema, pero sí que noutras partes do país a situación é moito peor. O río Po, por exemplo, está máis ao norte e está baixo mínimos récord e, de feito, ten que enviar auga desde Suiza para salvar os cultivos. Se se cumpren as previsións, Galicia pode ser hoxe a tixola de España, literalmente, con temperaturas por riba dos 40 graus. A Bacía do Miño, en Pontevedra, está en aviso vermello. Desa zona son as imaxes en concreto de Tui, estas imaxes onde o sol bate con forza agora mesmo, aínda que é certo que a cámara non nos deixa apreciar, quizáis aquí sí que vemos un poquinho máis ese impacto do sol. A cámara que está sometida ao exterior e a todas as condicións meteorolóxicas, pois non nos permitía apreciar ese sol que sí que está petando con moita forza. Con tanta afluencia nas praias hai que ter cuidado coas picaduras, por exemplo, das fanecas. En Vigo levan máis no que vai de ano que en todo 2025, Xavier. Sí, neste 2026 xa hai 839 casos e principal urxencia sanitaria nos areais de Vigo, sobre todo neste de Samil.
onde foron 510 deses 839. Estas curas centran o traballo do Servizo de Salvamento que recomenda aplicar auga quente para neutralizar a toxina. Tamén hai moitas actuacións pola cura de pequenas feridas, casi 740, seguidas de picaduras de insectos e alerxias. En total, no que levamos de ano, houbo máis de 2.600 intervencións de todo tipo nas praias de Vigo, case a metade na de Samil, seguidas a distancia por praias como a do Bao ou a de Rodas. E cando aínda estamos en plena resaca da eclipse solar do mércores pasado, contámoslles que un eclipse parcial de lúa vai ser visible en toda España durante a madrugada, tomen nota, do próximo 28 de agosto, é dicir, en 10 días. A diferenza do fenómeno astronómico do día 12, para ver a eclipse lunar do venres da semana que ven non necesitan lentes especiais. Pódese observar directamente, non hai ningún risco para vista. Unha das protagonistas da eclipse solar do 12 de agosto ia ser a cantante Bonnie Tyler, que morreu un mes antes no Algarve portugués. No seu multitudinario funeral, que se celebrou onte en Gales, non faltou o seu mítico tema Eclipse total do corazón. Antes do seu falecemento estaba previsto, como lles digo, que Bonnie Tyler actuase o día da eclipse a bordo dun cruceiro que ademais facía escala na Coruña. No repertorio do seu concerto ia estar claro esa canción que foi das máis escoitadas o mércores pasado. Con todo, a canción que máis triunfou o pasado mércores na plataforma de música a demanda Spotify foi Eclipse, lanzada a comezos dos 70 pola mítica banda británica de rock progresivo Pink Floyd. Seguro que o próximo 28 de agosto volverá a ocupar un lugar destacado nas listas de reproducción. Pois nas listas de éxito desta tarde van a estar as cancións relacionadas coa calor, porque fíxense na metade sur de Galicia, moitas zonas en aviso, chaman a atención ese aviso de nivel vermello na zona do Miño de Pontevedra, tamén de Ourense. Se preguntan desta hora se xa chegamos a esas temperaturas tan elevadas, 40-42, non prexeimos camiño, porque na comarca de Valdeorras superamos os 38 graus, na de Verín tamén, e no Baixo Miño tamén, por riba dos 38 graus. É certo que no norte son máis soportables as temperaturas, pero aínda así, fíxense, por exemplo, en Lugo, en Santiago, por riba dos 30 graus. Polo demais, as clásicas nubes de estancamento na Mariña, e ollo que nas próximas horas, con tanta calor, pode medrar algunha nube de evolución e deixar algún chubasco esporádico illado na montaña de Ourense. Como sempre, despois de Terio e a información deportiva, contamos todos os detalles. Dicía o Diego, e que me veñen moitas cancións a min tamén coa calor como tema central. As que aproveitan o bo tempo son as cegoñas, por certo. Estas son imaxes de Ucraína, onde se xuntaron centos de cegoñas antes de emprender a súa migración cara a terras máis cálidas. Esta pequena vila converteuse no seu fogar e pódense ver nos tellados, nas árbores, mesmo nos cables. Ollo que nós temos tamén lugares moi especiais en Galicia para ver esta imaxe, en Lugo, sen ir máis lonxe, con estas fermosas fotografías que nos deixa a natureza. Marchamos, pechamos o telexornal, que teñan boa tarde, vémonos mañá.